Que se reabra o tráfico xa á Praza da Sorei de Cambados. Esa é a petición tallante que fan os comerciantes da zona, que aseguran que dende que os coches xa non circulan por aquí, as súas vendas están a caer. Desde que se pechou a calle baixaron moitísimas ventas. Era unha calle moi transitada por xente, sobre todo as tardes. As mañáns aínda podes ver pasar algo, que a xente baixa á plaza, ao mercado, pero as tardes, a partir das 6:30, que se fai de noite, non hai nadie. Estamos gravemente afectados, todos os negocios nos baixaron as ventas. No caso da farmacia non teñen nin sitio onde poñer os coches cada vez que van. Entón, vemos que estamos moi afectados e que el non toma cartas no asunto. Refírese o concelleiro de Obras e Seguridade Cidadá, José Ramón Abal, impulsor desta peonalización. Non sabemos nada del, seguimos en unha reunión, nos recollemos 700 firmas que nos comprometen, a verdade, a buscar unha solución e a sentarnos. Ademais desas 700 sinaturas, din que teñen 13 propostas para planificar con xeito a peonalización da zona. Din que se fixo as bravas e que as medidas tomadas non son as correctas. O que non podemos facer isto sin planificar. Dun día para outro poñéndonos uns macetóns na calle sin poder pasar e sin ter en conta as nosas necesidades, xa non dos negocios tamén, sino dos propios veciños. Tamén se queixan da eliminación de prazas de estacionamento ou do cambio das zonas de carga e descarga. Os repartidores tamén molestos. Que volva a estar como estaba antes ou que te deixen pasar pola calle X tempo para repartir, para poder chegar hasta Fefiñáns, pasas que teñes 1 hora ou 2 horas, aparcas, descargas e baste, non botar aquí todo o día. Como está na cidade de Pontevedra, os carga e descargas, podes entrar na zona urbana ou monumental, descargas ali 2 minutos e colles e baste, pero que aquí non te deixen entrar nin ali nada, cortaron radicalmente. Eso notase que o señor que fixo isto non ven ele a repartir. Os comerciantes reclaman que se dé a cumprimento a moción do PP para reabrir a vía que foi aprobada no último pleno porque o grupo de goberno estaba en minoría logo de que os concelleiros do BNG abandonasen a sesión. Nos non entendemos, é dicir, fomos a un pleno, o pleno foi aprobado, isto é unha democracia. Ten que facelo, e os seus socios de goberno tamén lle teñen que instar a facelo. Din que agora queren que volva o tráfico e logo sentar a falar. Que dialoguen con nosotros, que non nos digan un no porque sí, porque é un capricho. Non nos dan unha razón lóxica, din que é seguridade vial, pero a ver, aquí nunca houve un accidente. Por lo menos que nos den opcións, que o fagan ben, non poden poñer 2 macetas, teñen que facer ben. E de cara ao futuro, no verano que o corten o tráfico, ou senón que o fagan ben, que den unha opción dun aparcamento preto, que o corten, pero que nos den un aparcamento. Se non hai un aparcamento, non hai onde aparcar, a xente non vai vir. A xente vai moi despacio en coches, prácticamente nin hai coches, porque se hai parking arriba, aquí prácticamente baixan andando. E conclúen que este vai ser un Nadal moi complicado para eles porque o peche hai que sumar tamén o traslado da aldea de Nadal de Fefiñáns á Praza do Concello, o que resta tamén a esta zona afluencia de público.